E se estamos facendo o que serían os pendientes do xogo deste colgante en filigrana, traballando con fíos de prata, e vamos compoñendo pouco a pouco todas as pezas necesarias para facelo, despois soldar todo xunto. A filigrana aplicada é unha técnica de uribería moi delicada. Foi a elixida polo prateiro lucense para amosar o seu traballo no mercado de artesanía. Este ano na participación xa nos pedían que tiñamos que traballar unha mañá para poder amosar á xente que temos oficio e que sabemos e facemos todo o que está exposto, que a xente vexa que as cousas fanse aquí tamén. E así, todos os días na Praza de San Marcos haberá demostracións en vivo a cargo dun dos 11 artesáns que participan este ano na feira organizada pola Deputación. O que tratamos con isto é, por un lado, de dinamizar a artesanía, de facela un sector punteiro na provincia de Lugo, porque creemos que ten múltiples oportunidades, ao mesmo tempo que é un atractivo máis para as compras de Nadal na cidade de Lugo, co que se contribuye tamén a través desta acción a dinamizar a economía local e provincial. Cerámica, coiro, xoias, unha oferta ampla de produtos feitos a man. Me inclino moito por o feito a man e por a artesanía e cousiñas deste tipo. E vexo cousas moi bonitas e vexo innovacións, co cal me encanta. Os artesáns mesmo repoñen as súas pezas na feira segundo a demanda. Traigo aquí para repetir, traigo as tiras cortadas, entón vou cosendo as hebillas e vou facendo según van. Vou vendendo, vou repoñendo. Eso. Lo que más demandan son las perlas cultivadas. Por otra parte, la juventud quiere todo tipo de pulseras, piedras, tanto perla, ágata, ónix. O mercado de Nadal estará aberto ata o 5 de xaneiro. Pechará o 25 de decembro e o 1 de xaneiro. Horario é de 11 da mañá a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite, agás na noite boa e fin de ano que pechará a 6:30 do serán. Poder regalar cousas de artesanía feita por os nosos veciños. Recórdame moito as que hai en outras cidades, con luces, as casetas, todo isto. Pareceme precioso. Ademais das demostracións en vivo, hai máis de 60 actividades gratuitas para completar unha xornada de compras na Praza de San Marcos.